Este fin de semana, Aleiro celebró con entusiasmo a su festa da Vendima, que ofreció una amplia variedad de actividades. Los vecinos disfrutaron de una celebración chea de tradición, música y cor, haciendo brillar o mejor da cultura vitivinícola. O desfile de carrozas fue o gran protagonista, coa recreación das labores e escenas típicas do proceso de elaboración do viño. Un total de 18 carrozas participaron no gran desfile, co que fixeron gozar ao público dunha divertida xornada. A celebración incluíu tamén un concurso de acios, unha exposición de coches antigos, o mercado artesanal e unha oferta de deliciosa comida acompañada cun bo viño á beira do río Avia. A conselleira do Medio Rural, María José Gómez, foi encargada da lectura do pregón deste ano. Antes do acto, compartiu con nos algunhas palabras coas que quixo poñer en valor o poder da Festa da Vendima como celebración que busca ensalzar a cultura do medio rural. Bueno, pois hoxendía simboliza que os que nos veñen a visitar nos coñezan un pouquiño mellor as nosas tradicións, pero tamén significa poñer en valor un concello rural e tamén significa poñer en valor a nosa historia e as nosas tradicións. Nas carrozas simbolizan pois eses traballos que pasaron, que nos precederon pois, por cuidar a nosa terra, por cuidar o viño, por cuidar as viñas e a uva para darnos o mellor viño. Significa o sustento das nosas familias durante séculos e séculos. E é algo que hai que poñer moito en valor. Ao seu carón, o presidente da Deputación de Ourense, Luis Menor, tamén quixo destacar a Festa da Vendima como unha celebración que pone en valor diversos aspectos tradicionais para promover o rural tanto no ámbito cultural como no turístico. É un acto que une a localidade de Leiro, unha localidade que ten unhas connotacións pois, turísticas de sector primario, históricas, bueno, de primeiro orden, na cuna do Ribeiro, e o fai cunha patina histórica, pois xa moi grande, insisto, ano 63, estamos no 2024, a tradición continúa e podemos observar, efectivamente, ademais, moito a evolución do povo, como o povo se foi transformando, a evolución da producción, e desde logo, aquí está tamén está moita historia, pero desde logo está sobre todo o futuro, porque o futuro do sector escríbese en lugares como Leiro e esta exaltación que se fai a través da festa en sí, pero concretamente das carrozas, o que fai é recoller, pois, efectivamente, moi gráficamente diversos aspectos tradicionais e tamén, desde logo, porque os modernos xa están aí de toda esa producción que é, xa digo, absolutamente necesaria, non só para o sector primario, senón para o sector turístico. A Festa da Vendima de Leiro é un evento para exaltar os viños da zona e render homenaxe á labor dos viticultores durante todo o proceso de produción dos mesmos. Trátase dun punto de encontro para que veciños e visitantes da zona celebren a cultura da localidade, tal como quixo destacar o alcalde de Leiro, Francisco José Fernández, que entre música e aplausos fixo unha valoración xeral da festa. A verdade é que a valoración ten que ser totalmente positiva. Pois todos tiñamos un certo medo por esta presunta manifestación, e digo presunta porque non se chegou a realizar a anunciada, e eu creo que incluso isto fixo que a xente de Leiro se implicase moito máis na celebración desta festa, porque o que non pode olvidar a xente que o Ayuntamiento pode organizar, pero quen fai a festa é o povo de Leiro e a comarca do Ribeiro.